Bem-vindo ao canal Fenómenos Inexplicáveis. Subscreva o noso canal, pois publicamos diariamente historias sobre fenómenos misteriosos baseados en factos reais. Apóyenos, gosta se gosta do que facemos por si. Maio de 2024. Departamento de Lloro, Honduras. O último caso rexistrado de chuva de peixe durou 3 horas. Os peixes caíran vivos, todos, sen excepción. Movíanse en unísono, como un único organismo, pulsando con un ritmo que unha testemuña descreveu como o batimento cardíaco de algo enorme e invisível. Há máis de 100 anos, desde a década de 1850, que os habitantes desta pequena cidade a 213 kilómetros da capital, Tegucigalpa, esperan que o ceo adquira un negro peculiar, que os relámpagos comecen a rasgar a escuridão con vellos brancos, que os corpos prateados volten a chover do ceo, debaténdose en agonía no asfalto quente. O fenómeno ocorre até 4 veces por ano, sempre entre maio e julio, sempre após tempestades particularmente violentas. Unha historia baseada en relatos de testemuñas oculares, relatorios oficiais do History Channel, fotografías e documentos que abranxen máis de un século de acontecimentos inexplicáveis na cidade de Lloro. María Esperanza Gutiérrez acorda a las 5:43 con un som extraño. Nao é un trovao. Ela está habituada a tempestades en 30 anos a viver en Lloro. Iso é outra coisa. Batidas molladas no tellado de 5 da súa casa, nos arredores da cidade. Demasiado pesadas para gotas de chuva comuns. Dirígese la llanela e ve algo que a faz recuar. Decenas de corpos prateados saltan, contórcense e debátense pela rúa San Isidro. Peixes. Os peixes vivos estao a cair do ceu neste día de maio de 2024, como acontece todos os anos a máis de un século. Mai, está a chover peixe, grita o seu fillo de 8 anos, Carlos, correndo para o cuarto. Os seus ollos mistúranse de alegría e horror. As mesmas emocies que llerazones de crianzas e oro vivenciaran. María abraza o fillo, sentindo o seu pequeno corpo tremer. La fora, a xuva anormal continúa. Cada impacto do corpo de un peixe no solo provócale un medo gelado no peito. Un medo transmitido por xeraciones de moradores deste lugar amaldizoado. José Rigoberto Ordóñez, un profesor de bioloxía local, está en casa, a 3 cuarteiroñes da familia Gutiérrez. Pega na súa máquina fotográfica, unha Canon antiga, oferecida pelo irmão en Tegucigalpa, e corre para o exterior. O que ve faslle tremer as mãos. Centenas, tal vez millares, de peixes prateados, con 5 a 15 centímetros de comprimento cobren as rúas. Algúns aínda se mexen, con a boca aberta en gritos silenciosos. Tira de fasete fotografías, cada unha para ser incluída no relatorio oficial do municipio de Lloro, a máis recente de unha longa serie de documentos que documentan o inexplicável. O padre Manuel Subirana, nau lendario misionario do século XIX José Manuel Subirana, mas o seu homónimo, un servo da igrexa de San Isidro, emerge da igreja segurando un crucifixo. A congregazón ya se reuniu, muitos de joellos, implorando perdón por pecados descoñecidos. Isto non é un castigo, dis o padre Manuel, mas a súa voz treme. É unha dádiva, como maná do ceu. Mas ollando para os corpos contorcidos dos peixes, non acreditan as súas propias palabras. A algo de profundamente errado, antinatural, nos seus estertores. Luis Alberto Suazo, correspondente do jornal La Prensa, chega a Lloro a 7:20, depois de a chuva ter parado. Mas as rúas continúan cobertas de peixe. O seu artigo, publicado a 8 de maio de 2024, describe a cena. O cheiro era insuportável, unha mistura de ozono após unha tempestade e de peixes a comezaren a decomporse ao sol da mañá. Os moradores con cestos e baldes recollían os peixes aínda vivos. Algúns choraban, outros rían nervosamente. A maioría estaba en silencio, con expresóis de pavor existencial no rosto, as mesmas expresóis dos avós e bisavós. O doctor Edgardo Mejía, da clínica local, examina os exemplares recollidos. No seu relatorio médico escreve: peixes da familia Acerinidae, de agua doce,
con 5 a 15 centímetros de comprimento, sen sinais de barotrauma, o que afasta a posibilidade de ascensón de grandes altitudes. As branquias están limpas, sen vestigios de contaminación, origen descoñecida, o corpo de agua máis próximo coñecido por albergar tais peixes, o río Aguán, fica a 200 kilómetros de distancia. O mesmo veredicto que os seus antecesores habían proferido durante décadas. Carlos Amaya, meteoroloxista do Servizo Nacional das Honduras, estuda dados de radar meteorolóxico. A frente de tempestade formouse con unha velocidade extraordinaria. Escreve no relatorio oficial. As correntes ascendentes atingiron velocidades de 70 metros por segundo. Teóricamente, tais correntes ascendentes poderían elevar objetos leves a alturas de até 8.000 metros. Mas a orixen dos peixes é un misterio. Non existen corpos de agua nun rayo de 200 kilómetros por onde esta frente atmosférica teña pasado. Rosario Flores, de 8 anos, está no medio da rúa Francisco Morazán a chorar. Segura un peixe aínda vivo nos brazos, con a cauda a bater debilmente. El está a morrer, soluza. Por que que Dios os manda morrer? A súa avó, Dona Concepción, abraza a neta. Non xores, miña pequena. Isto acontece todos os anos. Foi asín con a miña avó, e será asín con a túa neta. Mas non a consolo na súa voz. Apenas unha resignazón cansada perante o inexplicável. A mesma resignazón que foi transmitida nesta cidade de Llerazón en Llerazón. 1856. A primeira menzán escrita de unha chuva de peixes surxe en crónicas do período colonial español. Un cronista descoñecido rellista. Os indios falan da chuva de peixes como unha maldición imposta pelos seus deuses pelo abandono dos costumes antigos. O documento non especifica quais eran eses costumes, mas mesmo nesa altura, un século e medio antes, o fenómeno era percebido pela populación local como unha violación da orden natural. Década de 1850. O padre José Manuel de Jesús Subirana chega ás Honduras. Segundo registros oficiais da Igreja, o misionario español serviu no país de 1855 a 1864, até a súa morte. Unha lenda local, transmitida de xeración en xeración, conta que ao ver a pobreza e a fome da populación local, o padre Subirana rezou durante 3 días e 3 noites, pedindo a Deus un milagre para alimentar os pobres. Após as súas orações, segundo a lenda, comezou a chover peixe. A señora Carmen Aguilar, de 87 anos, cuya familia vive en Lloro a 4 Llerazóns, conta: a miña bisavó dice que tudo comezou depois das orações do padre Subirana. Lle rezaba por comida para os famintos. Deus respondeu con unha xuva de peixes, mas a miña bisavó susurraba sempre: Deus respondeu? E ela fez o sinal da cruz 3 veces. As súas palabras revelan un medo que se veña acumulando a décadas. Década de 1970. Unha equipa de investigadores da National Geographic chega a Lloro para estudar o fenómeno. Testemuñan o fenómeno e facen unha descoberta crucial. Todos os peixes encontrados nas rúas depois da chuva son cegos. Completamente cegos. Non ten pigmento nos ollos, unha característica dos peixes que viven nas aguas subterráneas, onde a luz solar nunca penetra. Os investigadores colocan a hipótese de que os peixes non caen do ceo. Emerxen de ríos e grutas subterráneas, tracidos á superficie por fortes correntes de agua durante as chuvas tropicais. Esta teoría explica a cegueira dos peixes e a súa orixe non nativa, mas non explica por que durante máis de un século ninguén encontrou as entradas destes reservatorios subterráneos. Ou por que os peixes aparecen especificamente durante as tempestades e non simplesmente após chuvas torrenciais. O concurso Miss Xuva de Peixes pasa a facer parte do festival. A vencedora desfila vestida de serella, mas por detrás da máscara brillante do festival escóndese un horror antigo. Celebramos a morte, dis un participante anónimo. Todos os anos celebramos a morte de millares de seres vivos que caen do ceu contra a súa vontade. Que tipo de celebraceno é esta? Os residentes locais son obrigados a adherir a unha regra tácita. O peixe non pode ser vendido após a xuva de peixe. É considerado unha benzón divina ser partillado libremente, mas en 2023 foi lanzado o proxecto Heavenly Fish,
Uma iniciativa conjunta da Axencia de Publicidade Ogilvy e da empresa de pesca Regal Springs. Pela primeira vez en máis de un século, os residentes teñen a oportunidade de lucrar con este fenómeno ao recoller peixe a través de redes e sacos de supermercado. O History Channel está a filmar un documentario sobre o fenómeno. Os operadores de cámara captan decenas de peixes vivos nas rúas da cidade inmediatamente após unha tempestade. Os moradores locais partillan as súas experiencias diante das cámaras. Isto non é normal, dis unha muller que non quis ser identificada. Algo de errado con o noso seu. Algo de errado con este lugar. 2010. Un fenómeno semellante foi rexistrado na cidade de Layamanu, no territorio do norte da Australia, no día 25 de febreiro. Peixes caen do seu, mas este é un incidente isolado, ao contrario da regularidade de Lloro. Unha análise comparativa revela a singularidade do fenómeno hondureño. En cualquier outro lugar do mundo, as chuvas de animais son acontecimentos aleatorios e isolados. Só en Lloro é un sistema, un padrón, unha regularidade inexorável. O reverendo Alexander von Humboldt descreveu un acontecimento semellante no Ecuador en 1823, após a erupción do Monte Cariguarazo en 1698. A explosión volcánica cobriu a área con lama e peixes. O investigador atribuíu-o a un lago ligado á montaña por túneis subterráneos, mas non a vulcóns en Lloro. Non a causas geolóxicas explicáveis. A apenas a violación regular das leis da natureza. O fotógrafo documentarista Eduardo Molina esperou 2 anos pela oportunidade de resistar o fenómeno. Cuando aconteceu en 2000, estaba preparado con todo o meu equipamento, dice en entrevista. Mas cuando vi, os peixes non estaban a cair como suba. A súa queda tiña un propósito, unha direzón, como se estivesen a ser atirados por un ser inteligente. Tirei centenas de fotografías, mas non conseguí ollar para a maioría delas. Había algo de fundamentalmente errado con as imagens. O ictiólogo norteamericano Dr. Stanley Huffman da Universidade de Miami está a realizar unha análise xenética dos espécimes enviados. Son definitivamente peixes rei, conclúi no relatorio oficial. Mas aquí está o curioso. Estes peixes son genéticamente cuase idénticos. O grau de semellanza do ADN é maior do que o das populacións normais. É como se fosen un grupo isolado, reproducíndose nun espazo confinado durante moitas xeracións. O Dr. Richard Thompson, do Museo Británico de Historia Natural, analisa as amostras enviadas. A súa conclusión é surpreendente. Os peixes son genuínos, e a especie Acerinae foi correctamente identificada. No entanto, existe unha anomalía. O nivel de oxixenio no seu sangue é 3 veces superior ao normal. É como se estivesen a respirar unha atmosfera con unha concentración de oxixenio de 60 a 70%, o que non existe naturalmente na Terra. A estrutura da hemoglobina tamén está alterada, como se estas criaturas se adaptasen a unha atmosfera completamente diferente. Unha equipa de filmaxens da BBC chega para documentar o fenómeno. O operador de cámara capta o momento inmediatamente após unha tempestade. As rúas de Lloro están cobertas por centenas de peixes prateados, con 5 a 15 centímetros de comprimento. Moitos aínda están vivos, movéndose en sincronía, non as convulsoes caóticas dos moribundos, mas organizadas, cuase ritualísticas. Movimentábanse como un só organismo, comenta o operador de cámara, como se recebesen comandos de unha única fonte. Os residentes da pequena comunidade de La Unión, no departamento de Lloro, relatan o fenómeno anualmente. Testemuñas de todas as idades, desde crianzas a idosos, dá un relato surpreendentemente semellantes. Depois de cada tempestade forte vemos a mesma coisa. Dis Pablo Rodríguez, de 67 anos. Os peixes están espallados pelas estradas, pelos campos, pelos tellados, non de forma aleatoria, mas organizados, como se tivesen sido dispostos deliberadamente de acordo con un plano específico. Unha testemuña ocular describe o momento da queda. Non foi como xuva. Os peixes caíron nun riacho denso, cuase verticalmente para baixo. Non había vento para os levar.
O son era asustador. No apenas batidas no chaun, mas una especie de ritmo musical, como una batida de tambor. A muller non se quis identificar, mas o seu depoimento consta dos registros oficiais municipais. Un grupo de crianzas locais brincaba no exterior durante un dos eventos. María, de 8 anos, recorda: vimos o seu abrirse. Non eran as nubens a abrirse. Abriuse como unha porta, e daquela porta saíron peixes vivos. Gritaban en cuanto caían. Ouvimos os seus gritos. Os psicólogos infantís atribuíron máis tarde isto a unha reacción traumática, mas todas as crianzas, independentemente, contaron a mesma historia de peixes a gritar. O motorista de autocarros Miguel Ángel Reyes viaja regularmente na rota Tegucigalpa-Lloro. Estaba a transportar pasaxeiros en maio de 2019, conta. Cuando comezou unha tempestade, todos os que estaban no autocarro ficaron en silencio. Unha muller comezou a rezar en voz alta. O ar tornouse denso. Era difícil respirar. Cuando entramos na cidade e vimos peixes na estrada, 3 pasaxeiros exixiron que desen media volta. Dixeron que non querían estar nun lugar amaldisoado. Compreendo o medo deles. Cada vez que paso por Lloro durante a estación das uvas, sinto como se o seu nos estivese a observar. A doctora María Elena Vargas, da Universidade Nacional da Costa Rica, está a explorar a hipótese da tromba de agua. Tornados sobre a agua poderían, teóricamente, elevar a vida mariña e transportala por centenas de kilómetros. No entanto, os cálculos matemáticos refutan esta teoría. Para transportar peixe do Océano Atlántico a 200 kilómetros de Lloro, un tornado exixiría enerxía F5 que destruiría completamente todas as estruturas no seu camiño. Alén diso, os peixes saún sempre de agua doce e non salgada. A estación meteorolóxica de la Ceiba resista leituras anormais durante tempestades sobre Lloro. A presión barométrica non dese gradualmente, mas sin aos saltos, como se a atmosfera estivese a cair no vacuo. A velocidade do vento permanece normal, mas a dirección muda erráticamente a cada poucos minutos. Isto non corresponde a neñún modelo meteorolóxico coñecido, conclui o xefe de previseo da estación. 2001. O turista alemán Hans Miller encóntrase accidentalmente en Lloro durante o fenómeno. Cheguei cético, na esperanza de ver unha farsa ou unha alucinación en masa, conta a televiseo alemá. Mas cuando a tempestade comezou, os peixes caíron na vertical, ignorando o vento. A queda teve unha precisión matemática. Era como se cada un coñecese o seu lugar. Sou físico de formación, mas iso desafía todas as leis da balística. Partí no día seguinte e nunca máis voltarei ás Honduras. Os responsábeis da igrexa local mantén un rexistro detallado dos acontecimentos desde 1998. O padre Alejandro, un joven padre, escribe no diario da igrexa. 7 de junio de 2005. Mais unha xuva de peixes. Os paroquianos reuníranse para rezar, mas os seus ollos non demonstran admirazón, mas terror. Rezan non por alegría, mas por miedo. As crianzas choran ao ver os peixes. Isto non é un milagre divino, é outra coisa. A bioquímica Laura Escobar publica os resultados de unha análise laboratorial no Journal of Anomalous Biology. A composición proteica do peixe é normal para a familia dos aterinídeos. No entanto, foran detectados vestigios de aminoácidos descoñecidos, non encontrados nos organismos terrestres. A estrutura do ADN contén regiones adicionales que non poden ser decifradas pelos métodos actuales. É como se estes peixes fosen un híbrido de especies coñecidas con algo descoñecido pela ciencia. A Facultade de Medicina da Universidade Nacional das Honduras está a realizar un estudo sobre o impacto deste fenómeno na saúde da populación local. O Dr. Carlos Mendoza documenta: 73% dos residentes de Lloro que experienciaron máis de 3 xuvas de peixes apresentan disturbios crónicos do sono, aumento da ansiedade e tendencia para a depresión. 31% relatan pesadelos recorrentes con un único enredo, nadar entre peixes nun mar negro sen fundo.
O veterinario local Oscar Ramos realiza autopsias a decenas de amostras de peixe. O relatorio oficial contén pormenores perturbadores. Os estómagos están completamente vacíos. No apenas alimentos digeridos. Están completamente vacíos de cualquier conteúdo, como si estes peixes nunca se tivesen alimentado. Os órganos internos están normalmente desenvolvidos, mas foran encontrados cristais microscópicos de composición descoñecida nas branquias. Cuando expostos ao ar, os cristais disólvense, deixando apenas un sabor metálico. A residente María Dolores, de 32 anos, enfermeira nunha clínica local, mantén estatísticas. Após cada chuva de peixes, recebemos doentes con sintomas idénticos: dor de cabeza, náuseas, desorientación temporaria, sabor metálico na boca. Os exames ao sangue e a urina non mostran nada, mas todos os doentes afirman sentir a presenza de algo extraño no ar. As crianzas son especialmente sensíveis. Algumas recúsanse a sair de casa durante varios días. O arqueólogo Dr. Manuel Estrada, da Universidade de San Carlos, descobre unha estela de pedra con hieróglifos nas ruínas de un poboado maya perto de Lloro, datada de 800 después de Cristo. A tradución do especialista en escrita maya: cuando as aguas superiores encontraren as inferiores, os mortos viverán, os vivos morrerán, e a fronteira desaparecerá. Os peixes caen como as lágrimas de un deus esquecido que chora noutro mundo. Cuando o último peixe cair, a fronteira entre os mundos desaparecerá para sempre. Unha idosa indígena tolupana que vive nas montañas perto de Lloro aceita dar unha entrevista a un etnógrafo. O meu pobo deixou estes lugares moito antes da chegada dos homens brancos. Sabíamos que había unha liña tenue entre os mundos aquí. Aquí outro mundo infíltrase demasiado no noso. Os peixes son un aviso, mas os homens brancos non o ven. Pensan que é un milagre. Non é un milagre. É unha fenda na realidade. A inspectora do Departamento de Saúde de Lloro, Gloria Martínez, realiza testes toxicolóxicos en peixes a 5 anos. Os resultados desafían a lóxica. As amostras están absolutamente limpas. Non son auna toxinas, como tamén nauna bacterias, parasitas ou vestigios de plancton. Tudo o que se espera de cualquier peixe. Tal esterilidade só pode ser alcanzada en condiciones laboratoriais. Parece que estes peixes foron criados nun ambiente artificial. O sismólogo Roberto Castro está a instalar unha rede de sismógrafos en redor de Lloro. Os dados registran vibrazoes subterráneas anormais 6 a 8 horas antes de cada chuva de peixes. A frecuencia é de 0.1 Hz, infrasom, inaudíbel ao ouvido humano, mas percebido pelo corpo como unha perturbación. A fonte do sinal non é sísmica, é resonancia, como se unha cavidade subterránea gigante estivese a vibrar, mas os dados geológicos non mostran vacíos deste tamaño. O padre jesuíta Ignacio Velázquez, convidado pelo Vaticano para realizar un estudo teológico sobre o fenómeno, compila un relatorio confidencial. O fenómeno non presenta sinais de intervención divina, pelo contrario, há algo de profundamente perturbador nele, algo que viola a orden divina da criazón. Os habitantes locais aceitan o peixe como un presente, mas nos seus ollos non vello gratidón, mas medo animal. Recomendo clasificar o fenómeno como natural inexplicável, evitando os termos milagre ou sinal. O sector turístico de Lloro está a sofrer unha extraña transformación. O operador turístico Juan Carlos Mejía observa: as persoas ven ver as maravillas, mas saen deprimidas e asustadas. 68% dos turistas abandonan a cidade cedo. Falan de má energía e de atmosfera opresiva. Algúns queixanse de pesadelos na primeira noite. Os negocios están en crise, mas non podemos mudar a natureza do fenómeno. Un grupo de estudantes de biología da Universidade de Miami realiza unha observación noturna no terrazo da Cámara Municipal na esperanza de captar o momento en que os peixes aparecen. O diario de observación do alumno Diego Martínez rexista: 2:34. Comezou unha tempestade. 2:47. Un clarón de luz esverdeada nas nubens. Non era un relámpago, era outra coisa. 2:48. Os peixes comezaron a cair.
No nos vimos no ar. Materializáranse a unha altura de 3 a 4 metros como se tivesen surgido do nada. As cámaras resistaron apenas estática. 2002. O Dr. Jean-Pierre Dubois, representante da Organización Meteorológica Mundial, visita Lloro. Registramos 17 eventos semellantes en todo o mundo nos últimos 100 anos, relata en conferencia de imprensa. Mas o Lloro é único na súa regularidade. Non é unha coincidencia, é un padrán. E os padróns na natureza ten sempre unha causa. Aínda non sabemos cual é esa causa. A curandeira local Doña Esperanza, que tratou 3 xeraciones de habitantes de Lloro con ervas, recúsase a comer peixe depois da chuva de peixe. Este peixe non é de Deus, dicela. Vio nun soño, un mar negro sen fundo, sen margens, e peixes a nadar no vacío, e depois ábrese un buraco no ceu e caen no noso mundo. Morren, porque non pertencen a este lugar. O oceanógrafo Dr. Michael Stevenson, da Woods Hole Institution, realiza análises isotópicas da agua dos corpos dos peixes. Os resultados son impresionantes. Son peixes de agua doce, confirma. Mas a asinatura isotópica da agua nos seus corpos non corresponde a nenhuma masa de agua coñecida na América Central. Aliás, non corresponde a nenhuma masa de agua na Terra na nosa base de dados. 2003. Miguel, unha crianza autista de 8 anos que normalmente non fala, pronuncia unha única frase após unha suba de peixes. Eles non queren estar aquí. Nunca máis fala sobre o fenómeno, mas comeza a deseñar peixes. Millares de deseños. Todos eles retratan os peixes con ollos humanos, sellos de terror. O piloto de un xato privado, Juan Rodríguez, sobrevoa Lloro durante unha tempestade. Vi unha nuben, conta no seu relatorio ás autoridades aeronáuticas. Mas era unha nuben extraña, pulsaba, como se estivese viva. Tentei contornala, mas parecía seguir o avión. Depois houve un clarón. E por un momento, dentro da nuben, vi. Non sei como descrever. Era como se o espazo se tivese distorcido. 2004. Unha equipa de investigadores paranormais dos Estados Unidos chega con equipamento de última xeración. Detetan campos electromagnéticos anómalos durante unha tempestade que precede o fenómeno. Esta non é unha tempestade común, declara o líder da equipa, Dr. Robert Langdon, no seu relatorio científico. A asinatura electromagnética indica unha forte deformación do espazo-tempo local. O sismólogo Roberto Castro resistou vibraciones extrañas durante o evento. Non foi un sismo, esclareceu no seu relatorio. Foi máis como unha vibración na frecuencia de 0,1 Hz. Os humanos non conseguen ouvir frecuencias tan baixas, mas o corpo sénteas. Esta é a fonte do alarme entre a populación. A orixen do sinal é descoñecida. Carlito, un rapaz de 7 anos, deixa de falar depois da xuba de peixes de 2004. Un mes depois, pronuncia apenas unha frase. Mostráranme de onde caen. Non a ceo, non a terra, só a agua que non é agua, e flutúan para sempre até que un buraco se abra. O físico cuántico do MIT, Dr. Xiao Wei, coloca a hipótese nun artigo científico. Podemos estar a observar unha manifestación macroscópica de teletransporte cuántico. Mas iso exixiría enerxía comparável á de unha pequena estrela. Matemáticamente iso é imposível. Mas as evidencias suxeren o contrario. 2010. Un matemático de Oxford, Dr. Nigel Hawking, cría un modelo estatístico do fenómeno. A probabilidade de este ser un evento aleatorio é inferior a unha nun trilión, conclui. A regularidade, a selectividade e a localización apontan para un proceso controlado. Mas o que ou que no controla permanece un misterio. A climatoloxista doctora Anna Peterson do Instituto de Estocolmo estuda os dados climáticos históricos. O fenómeno non está relacionado con os ciclos climáticos globais. El Niño, la Niña, non na correlación. É un fenómeno local, mas a súa causa non é local. Un paradoxo que a ciencia moderna non consegue explicar. O ictiólogo japonés Dr. Takeshi Yamamoto compara o peixe Lloro a fenómenos semellantes noutros países. No Japão tamén há subas ocasionais de peixe.
mas a especies diferentes, tamaños diferentes, eventos aleatorios. En Lloro os peixes son sempre os mesmos. Este non é un fenómeno natural no sentido convencional. 2015. Un hidrodinamicista calcula os parámetros de unha tromba de agua necesarios para izar un cardume de peixes. Para izar peixes do océano con unha tromba de agua é necesaria unha velocidade do vento superior a 300 km por hora. Mas nese caso, todo o ecosistema sería izado. Agua, algas e outros habitantes. Mas só os peixes caen. Peixes puros. Sen impurezas. É físicamente imposível. Un analista de computadores cría un modelo das traxectorias de queda. Nen mesmo un supercomputador consegue calcular a queda de modo que os peixes fiquen distribuídos exactamente asín. En un tapete denso, sen cualquier aleatoriedade. Há moitas variáveis. É como se cada peixe caíse ao longo de unha trayectoria predeterminada. Un biólogo mariño descobre unha anomalía genética. O ADN do peixe indica un estrangulamento populacional, un declinio acentuado en números no pasado. É como se todos descendesen de un grupo moito pequeno de individuos. Mas iso só é posível nun ambiente isolado. Onde podería existir un ambiente deste tipo a menos de 200 km de Lloro? 2020. Un teórico das cordas de Princeton especula nun artigo hipotético. Un buraco de miñoca instável para unha dimensón paralela pode existir neste local. Os peixes son un efeito colateral da transizano entre realidades. Mas sin, o que máis poderá pasar por este buraco de miñoca? Durante a última suba de peixes, o astrónomo amador Carlos Moreno aponta o seu telescopio para unha nuben de tempestade. E vi estrelas. Escreve no seu diario de observación. As estrelas eran visíveis a través da nuben de tempestade. Mas non as nosas estrelas. As constelazois eran completamente diferentes. Un radioamador registra anomalías. Durante unha chuva de peixes, os sinais de radio son distorcidos, mas non bloqueados. Son duplicados, como un eco. Mas o eco non ven depois do sinal, mas simultaneamente a ele. Físicamente iso é imposível, mas os instrumentos non menten. O ano é 2023. A agencia de publicidade Ogilvy e a empresa de pesca Regal Springs crían a marca Skyfish. Edgardo Melgar, xefe de comunicación da Ogilvy Honduras, testemuña o fenómeno a 23 de abril. A medio da noite unha tempestade escureceu o ceo e durante 20 a 30 minutos caíran peixes de varios tamaños. Descreve: foi incrível. Nunca vi nada asín. Os habitantes locais, a maioría dos quais vive con menos de $1 por día, teñen a oportunidade de vender peixe aos turistas sob a marca Heavenly Fish, peixe celestial. Mas moitos recusan. Observa a asistente social María González. Dicen que está amaldizoado, que non debe ser vendido. Maio de 2024. Último rexistro de chuva de peixe. A chuva dura 3 horas. Todos os peixes están vivos. Caen non de forma caótica, mas de forma organizada, movéndose a un ritmo único en direzón ao centro da cidade. Testemuñas descreven a queda como unha danza da morte ou unha última balsa. Moitos residentes falan abertamente pela primeira vez sobre o seu desexo de deixar a cidade para sempre. Hoxe a cidade de Lloro tornouse unha atrazón turística. Un museo dedicado á chuva de peixes foi construído e un festival anual é realizado. Os turistas ven na esperanza de testemuñar un milagre, mas os habitantes locais están cada vez máis a ir embora, silenciosamente, sen divulgar os motivos. Ya no podemos viver sob un ceo que se pode abrir a cualquier momento, dis María López, de 45 anos, que está a facer as malas para se mudar para a capital. A comunidade científica continúa dividida. Algúns continúan a procurar unha explicación racional, en cuanto outros recoñecen que o fenómeno está para alén do ámbito da ciencia moderna. Outros aínda preferen permanecer en silencio, temendo pelas súas reputações. A Igrexa Católica recoñeceu oficialmente o fenómeno como un fenómeno natural inexplicável, evitando a palabra milagre. As crianzas que crecen en Lloro son diferentes dos seus pares, sorríen con menos frecuencia
y costuman ollar para o ceu con ansiedade. Muitas ten soños recorrentes con un océano sen fundo, onde nadan entre peixes cegos. Os psicólogos diagnostican trauma colectivo, mas non conseguen explicar a súa natureza. E todos os anos, entre maio e jullo, o pobo de Lloro espera. Espera que o ceu volte a ter aquela escuridano especial, que os relámpagos comecen a rasgar a escuridán con vellos brancos, que os corpos prateados volten a chover do ceu, embaixadores de un mundo que non debería existir. Os seus ollos mortos refleten non o ceu hondureño, mas algo máis. Algo de que non há retorno. O fenómeno da xuva de peixe continúa. Cada nova xerazón de fillos de Lloro aprende que las leis da natureza non son leis, mas apenas hábitos, e por veces, eses hábitos son quebrados. A porta unha vez aberta nunca máis se fecha, e nen sabemos quen a abeu nen por qué. Sabemos apenas que os peixes caen por ela todos os anos, e que un día algo máis pode pasar por ela. Obrigado por ouvir. Se gostou desta historia, subscriba o noso canal para ficar a par das novidades. Partille a súa opinión sobre este incrível incidente nos comentarios. Tal vez você propio teña testemuñado algo inexplicável.